Os usuarios do Centro Sociocomunitario da Pobra disfrutan xa dunhas instalacións totalmente renovadas despois da reforma realizada nos últimos meses. Na mellora, a Consellería de Política Social investiu preto dos 300.000 euros. As obras permitiron a sustitución de toda a carpintería exterior e o lucernario central, así como o reforzo das fiestras, que contribúe a un mellor illamento do inmoble. Pero esta non foi a única mellora levada a cabo nas instalacións nos últimos anos. Con anterioridade realizouse tamén a renovación do sistema de climatización. Toda unha serie de melloras realizadas con un único obxectivo, incrementar a confortabilidade dos numerosos usuarios do centro. O confort interior do edificio estamos a falar entre o día e a noite, é dicir, é impresionante, é dicir, así como aguantamos casi 40 anos, porque dentro de casi nada, pois este edificio xa vai a cumplir 40 anos, pois eu creo que estas obras que van a supoñer tamén o que é o edificio para non 40 anos ou mellor, pero sí para moitos anos. Sí. Dende a dirección destacaron a importancia destas obras, agradecendo o investimento realizado por parte da Xunta, pero non queda só niso, xa que aínda teñen novas solicitudes. Nos seguimos pedindo cousas, é dicir, non paramos aquí. O próximo que temos en mente é que xa o comunicamos na Consellería, que é unha das cousas que quedou durante todo este tempo, é a renovación do que son os baños, tanto da primeira planta como da planta baixa, e adecuálos pois ás novas necesidades que están xurdindo hoxe en día, é dicir, así como fai anos non tiñamos estas sillas eléctricas, pois hoxe temos moitos usuarios que sí que acuden en este tipo de sillas e necesitamos pois acondicionar tamén o que son os baños e tal, as demandas que nos está planteando a sociedade neste momento.